Esta é a primeira fotografía que Francisco fai cunha tablet. A modelo, a súa compañeira de clase. Son os primeiros participantes en estrenar a nova tempada de cursos para maiores do Inlugo, que arrincou na parroquia lucense de San do Campo. Este eh. o Tenho o teléfono antigo, non máis, entón disto non, non conozo nada, nada. Entón, estimaba sabelo tamén, porque un día que me falle este, van me dar un novo e non, non vou entender menor sería este, vale, mira que temos moitas máis cousas. Aquí aprenden o máis básico desde o manexo do dispositivo a como facer fotos, retocalas ou gravar vídeo. En definitiva, por o día nisto das novas tecnologías. Está moi ben, eh? polo menos, pois, pues, para manexar isto é... Eh, da hora de adiante que sempre vai a ver co, co ordenador, con tablet, eh, tal, está moi ben. Un, dos, tres, Venga. A fotografía é un dos 53 cursos que ofrece o centro xestionado pola Fundación TIC e financiado na súa totalidade pola Deputación. A novidade desta etapa é que se levarán as actividades a toda a provincia. Facémolo no propio Lugo e facémolo tamén por toda a provincia, por todo o Concello de Lugo, nas diferentes patroquias, tamén nos diferentes concellos da provincia, para que todo aquel que teña interés en facelo ou que teña unha necesidade poida acceder a esa formación. San Joan do Campo é unha das seis parroquias de Lugón onde se está a dar a coñecer as actividades que se desenvolven na sede situada na capital lucense. Tras esta experiencia, Francisco teno claro. É ir por Lugo porque agora estou retirado e teño tempo, sabes? É ir por Lugo porque hasta agora non conocía isto. Iso sí, vai ter que dar presa. A sede do Inlugo arrinca os novos cursos a semana que ven e quedan tan soprazas en sete deles. Os interesados poden apuntarse na web da Fundación TIC e da Deputación ou se o prefiren tamén poden chamar o teléfono que están a ver na pantalla.